Son moitos os que están opinando nas noticias que xa saliron nos diferentes medios de comunicación sobre as protestas dos agricultores que tiñan que haber protestado antes das eleccións autonómicas en Galicia e non esperar a que acabaran as eleccións para facer as tractoradas que están xa previstas. Ademais de eso, dentro das súas reivindicacións están todos moi de acordo coa inmensa maioría das súas reivindicacións, pero esa agilización que piden dos papeles, da burocracia, que lles exixe Bruselas, neso temos que ler un pouquiño sobre a picaresca das axudas das PAC, donde se están poñendo fincas sin autorización dos propietarios desas fincas para cobrar as axudas europeas, cousa que lle está permitindo o Medio Rural e a Xunta de Galicia. Entonces, as protestas estarían moi ben que as fixesen perante a Xunta de Galicia en Compostela e diante das delegacións de goberno e non atascar os povos como por exemplo Vimianzo, porque os pobres non lles temos culpa, os demais non lles temos ningunha culpa e non estamos de acordo con parte das súas reivindicacións e non teñen por que atascarnos a nós por unhas reivindicacións que teñen que facerlle á Unión Europea e ao señor Rueda e a Medio Rural por eses chanchullos que está habendo co tema desas documentacións das fincas que meten sin autorización dos propietarios para cobrar as axudas europeas. Entonces, eso era o que vos quería decir. Buscade alternativas para non entrar nas tractoradas que se van a facer a partir de mañán. Entonces, temos que evitar que nos bloqueen as carreteras aos demais cidadáns que non lle temos absolutamente ningunha culpa aos ganaderos porque nós non somos os culpables dos problemas que eles teñen. Ao contrario, cando foron a votar, masivamente votáronlle ao Partido Popular, que ganou con maioría absoluta, polo tanto, agora que lle protesten ao señor Alfonso Rueda e ao señor Feijóo.